¿Cómo va, Susa? Ben. Ben. E xa non nos queda nada. Tes moita alegría. Eu falo moito. Sí. E contándolles. Ai, que si estabas contando. Estabais contando que nos dá pena que estés rematando isto. Sí, aparte está... eu estou cansada, eh. Estás cansadinha. A coxe foi dura, esa subida. Enganáronnos. Dicían, no, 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 unha tapa... Psicológicamente notaba mi mellor ao principio, eh? Ahora... Home, porque pasan os días. Ah. É normal. Bueno, psicológicamente sinto-me mal, porque estou mal xa, pero... pero sinto-me ben. Sinto-me contento, moi contento. A ver, eu estou contenta, pero noto que isto... que mellor o cansancio xa me pasa... Factura. Me empeza a pasar factura, claro. Sabes? Ahora hai que aguantar. E xa pensas, queda pouco... E xa pensase wow, en todo... Vale. Gracias por avisar. Empezas a pensar que dentro de 4 días tes que... xa me teño que poñer a currar con un montón de cosas. Claro, ti xa empezas a saco. E vamos ca chuletiña. Graciñas. Ai, mira que ven que así ben. En filetiños. Que rico. Este é unha rubia, vaca rubia gallega. Ajá. De 13 anos. Unha folla de unto. Sí, señora. 13 anos e 35 días de maceración. Caramba. Como di Martín Berzategui, a carne ten que ter 30 días. 30, 35, non máis. Isto... Este é mellor comela volta e volta, non? De volta e volta. Se gusta un pouco feita. Moitas gracias. Tendes aquí sal, que non ten sal ninguna. Ok. Está de vosso gusto. Sin medo. Creo que estou comendo máis carne estes días que en toda a miña vida. Si? Sí? Non desta calidad, por suposto, que isto é superior, pero... Outro día volvedes e peixe. Quebo peixe tamén. Nos especialidade é chuletón, pero o peixe é moi bo tamén. Que rico. Pero o dalle volta, o dalle sal, sin medo, que colle o susto. O susto. Vale. Moi ben. Venga. O susto. Aproveito. Se un chexa, matamos outra vaca. Bueno, bueno. Outra vaca rapidamente, eh?